Señoras e señores, son as 6:24 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo da Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se ainda non nos seguiden nas redes sociais, aproveitando que hoxe temos moita xente nova no público, vamos pedir que collan o seu móvil, colledo o móvil, ahora podedes, collledo o móvil, si entrades en Instagram, buscades @Voltas co Prato, estou dicindo de verdade porque hai moita xente que controla das novas tecnoloxías, @Voltas co Prato, dadeslle a seguir, e aí tedes as mellores receitas do mundo mundial. Pero non só é para os novos, que non se xan tan novos, que hai no público e que estean na casa, que tamén nos sigan. Por qué? Porque en @Voltas co Prato están todas as receitas que cociñan dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Xoán Quemeixeiras, un aplauso para eles. Ai, a vida é dura. Como cañoto da verdura. Como a cañoto da verdura, sí. Gran frase. Sí. Esta fin de semana estivemos todos xuntos, celebrando, pasando ben. E hoxe hai que traballar, de novo. Así que decidimos traer a Xulio Mato, que é o que máis traballa no mundo. O home que máis traballa, sí. Non son o que máis traballa, Son eu. Sí. De nós dous, sí. De nós dous, sí. E ademais, un traballador de verdad, serio, como Xoán Quemeixeiras. Como estás? Ben, moi ben. Como estás? Sempre estou ben, cando estou aquí. Hoxe traedes ganas de cociñar. Sí, como sempre, e papar despois. Vale, porque hoxe traemos unha receita destas que, vamos, que lle gusta a todo. Non hai persoa no mundo a que non lle guste o que trae hoxe Juan de Pontevedra. Hola, boa tarde. Son Juan Ferradás, veño de Pontevedra e encántame os bocadillos. Onde este un polo preñado, pan de artesán, o de chourizo, o de calamares, o de tortilla, e logo xamón, un bo xamón. Veraneamos un huevo, aí había un chiringuito que facía uns bocatas de calamares espectaculares. Pois gustaríame que me desen ideas para facer bocadillos coas miñas fillas, teño 3 fillas, para facer bocadillos porque nos gusta moito e de excursión. Un saludo a miña familia, a miñas fillas e a Pontevedra. Pois aí está, un aplauso para Juan de Pontevedra. Moi ben. Cata de calamares, Que dicía que para pais e fillos, bocadillos. É o título do programa, e sí que é verdade, que nos gustan moito os bocatas, bocata de calamares, mira. De calamares. Iso, el bocata de calamares, non subido o corpo. E falaba dun sándwich tamén. É un bo sándwich. A venda de pistas. Pero dilo por algo en particular, ti vas facer sándwich, logo? Sí, que vas facer? Vou facer un sándwich club. O sándwich, digamos, máis antigos que se recoñece na historia. Claro, diráche eso que... Non inventaron o pan de molde aí. Que non é pan de molde, vou facer eu. O pan, vou non facer eu. Vas facer ti o pan? O pan, claro, vou non facer eu. Un pan rápido, en tixola, un pispás, 3 minutos, van ter a culpa de salir o mellor sándwich que saliron deste programa. Espera. O sea, vas facer de verdade un sándwich que se chama Sándwich Club? Sí. Ten ese nome, originalmente? É un sándwich original, bueno, ten máis dun século, de 1890 e pico. Estás me dicindo que era de Xulio o sándwich? Mais ou menos, un pouco. Estou de comprado, fai 3 días. Por eso. Pois Sándwich Club vai facer Xoán Quemeixeiras, Xulio Mato, que bocata, porque sei que ti vas facer bocata, sendo ti... Eu vou facer un bocata. Ves, home? Pero eu non vou facer o pan na tixola, vou non facer no microondas. Nese microondas que tamén... No, microondas clásico. O microondas que tamén é do século pasado. É de cando inventaron o club. De cando inventaron o sándwich. De que vai ser o teu bocata? Pois mira, vou utilizar un trociño de entrecó que vou picar moi picadillo e vamos facer unha especie de burger con ese pan. É un pan moi curioso, pero está moi bo. E sae, 4 minutos de microondas, e sae. E sae feito pan. E sae feito pan. O que pasa despois eu vou no planchar porque me gusta máis planchado. Claro. Pois, señoras e señores, facemos sándwich e bocatas no Voltas co Prato, marchamos con Xoán Quemeixeiras. Veña, imos a luz. Mira. Canto dixetes que che levaba a facelo? Nada, mira, esto... Porque a mí o que me importa é o tempo que che leva a facelo. Pero son copos de avea. Esto, sí. Canto é? Pero pusamos outra fariña a que queiramos, vale? Un chisco de sal. Un ovo, mira, 40 gramos de copo de avea. Máis ou menos para facer un bocata, non? Importante. Un ovo. Máis doado, imposible. Aquí non... Un pouquiño de sementes de sésamo, isto é opcional. Se queres botas, se non, a mí gusta moito. Eso vai quedar ben, Van quedando polo medio e queda moi ben. Unha cullerada de yogur. De yogur? De yogur, sí. Para facer o pan? Para facer o pan. Aí está, máis ou menos. Se despois se pide máis, botamoslle máis. E un pouquiño de lévedo. Vale, como un par de gramos, 3 gramos de lévedo, unha cousa así. Vale, a ver. E damoslle voltas. O tema do pan feito na casa para un bocadillo está moi ben, porque dalle sempre ese toque guai, pero un bocata, un pan de bocata que leva yogur... A osta é que leve un pan, non é o pan de panadería, xo probarás, claro. Xa.
Unha vez que o probes, Porque eu vou a de Cristóbal Arzúa e non teñen pan de yogur, non teño, pillo no. ya, Por eso este é especial. Vale, vale, Este vale. tan rico. Vale, a xente da casa que nos chame, por favor, 664-483419, teléfono de voltas co prato neste 30, neste último día de setembro, xa estamos metidos no outono, así que chamade, por favor, porque repartimos cartiños, 50 euros dunha vez, 50 doutra, moi atentos á televisión dos bocatas. Moi atentos e atentas, Entón, a ver, como va este tema? Aí témolo, listo. O amoado, témolo listo. Ahora. Xa está, Xa está. Ora nada, xa temos pan. nin leveda nin nada. Ora, no momento que poñamos a tixola, vamos a usar unha temperatura máis ben tirando abaixo, da mitade para abaixo. E vai a ser tempo suficiente para que levedo xusto, xa Claro, verás. iso non ten pinta boa ninguna. Bueno, pois xa verás, despois xa medí. E despois medís como ule tamén, Vale, vale. como cheira e todo, como sabe sobre todo. No, como sabes, sí que eu quero probar. Aceite de oliva ou Manteiga. manteiga. Eu uso manteiga porque o Sandwich Club caracterízase porque leva Claro. manteiga. Tienes manteiga porque tes do lado a Xulio, non? A min deixame en paz que non a uso. Sí. Eu non a uso, Moi ben, pois eu Listo, chégame. quero ver como botas eso na tixola para ver que pan é ese e despois marcho con Xulio. Moi ben, pois mira, ahora mismo vas a ver, ya verás. Ima. Claro, é que eu le moito o yogur. Xa verás que cousa rica, mira. Espera, a ver se poden ver así a cámara. Atentos a isto porque está facendo un pan cunha masa que non parece de pan. Pero é pan. Xa, pero non parece. Aí está, listo, témola aí. E agora o único que temos que facer é repartila como que iramos. Xa empeza a callar, vedes? Pero calla, rapidismo. Sí, enseguida. Ten aí o ovo, Entón, o teño no 8, vou baixar un pouco. E agora, o que vou facer, ahora deixa que quede así. Vou no facer do tamaño da tixola, mira. vale. Vou deixar que o pan de Xoanqui se vaya facendo porque isto é directo, non vai haber trampa, verdade, Xoanqui? Non hai trampa Non vai haber ninguna. trampa, así que mentras tanto marchamos con Don Xulio Mato. Atentos ao que pasa aquí, Pois Dale, mira, dale. vou deixar o que estaba facendo. Dale. Vou deixar o que estou facendo para Moito facer o pan, bailar porque senón non me dá sábado tempo. na boda da xefa. Verdad, xa bailei para todo o ano. Bailo bo. Ti tamén, Sí. Pero víase ben que a experiencia é un grau, Pero eu teño a cadera moito máis nova que ti. Sí, bueno, por eso bailaba eu cos pés máis xuntos. Bueno, vamos a ver, mira, Vamos a ver, que vas a facer? aquí estou pochando unha poquinha cebola que vai ben. ser, pero eso vou contar despois porque é, vale? Vale. Vamos comer o pan. Moito máis sinxelo co de Xoanqui. Xe, lo que este non pode ser, neno. Sí, é moi sinxelo, xa A ver, o verás. de Xoanqui foi moi fácil, Xa verás este. Mira, Foi mesturar fariña. e tirar de Por tixola. iso. 250 gramos de fariña, 8 gramos de levedo cuadrado. químico. Señor, estou falando. Perdón. É que estaba cambiando de opinión. Como se puxo? Mira, un pisquiño de sal, Eh, 30 gramos de aceite. Isto é casi para facer un pan normal. Vamos a facer un pan con aceite, pero non microondas. Vale, El pan normal non leva este tipo de levadura. Espera, vamos chamar ao convidado porque ten que ver o pan e sobre todo o microondas, que é o máis importante Con do microondas programa. eso é como ir a un museo. Vamos alá, que pase por favor un fortísimo aplauso para Juan de Pontevedra. Vamos. Para Juan. Que tal, Juan? Que tal? Creo que te conocen, non? Por aí, creo que te conocen na grada a xente, non? Porque vexo a xente que... Un poquinho. É que te aplaudiron con moitas ganas. Son fans, Son fans. Bueno, mira, resulta que don Xulio Mato están facendo os dous o pan do bocata, porque queren facer o pan. Pero Sí. Xulio dixo que era capaz de facer un pan Sí. nun microondas do século pasado, Ti prácticamente. pedías porque ideas, O microondas tes é vello. tres E veremos que é o que fai aí. Ti tes tres fillas, Juan. Valiente, Xoanqui tres ten tres tamén. Eu teño dous. E na casa sempre hai que ter un recurso deste para facer un bocata. Vale. Entón, mira, o meu son 4 minutos de microondas. E despois, se tes unha tostadora, podes utilizar unha tixola ou, se non, simplemente comelo porque sabe cocido, Mira, é fariña, lévedo, auga, un poquinho de aceite e sal. É superdoado e están as cantidades aí no printer e non fai falta amasalo moitísimo porque non nos importa que se desarrolle o glute porque nos vai axudar o levedo químico a que medre, vale? Ah, vale. Vale, Entón, vale. mira, o pan Eu- este está, Eso xa vai ir así. Xa está, no. Mira, ahora vamos a facer o siguiente. Ahora o que vamos a facer é dividir esta masa que nos vai dar para 2 bolos. Vamos a dividir pola mitad. Teño aquí xa preparado. E con isto vamos a facer 2 boliñas. Bueno, estou moi expectante. Co pan de 4 minutos de Xulio. 4 minutos de micro. Sí, sí. Mira, aquí teño un recipiente apto para microondas, os 2 paneciños, e vamos a facer uns cortes aquí arriba, Que son os cortes do panadeiro. Os cortes do panadeiro. Mira, colocámoslo encima do pan. Vou deixar este aquí de mostra para que vexas como cambia en 4 minutos
o pan, vale? Atención, Xulio, pensando, facéndose panadeiro no Voltas co Prado. Non me estou facendo panadeiro. Facéndose panadeiro. E disculpas a todos os panadeiros, porque Sí, o pan no. que fan eles ten moito máis mérito. Tenes que pedir moito perdón. Bueno, mira, Mi madre. esto vámoslo tapar así con papel film. Ay, bueno, espera. Vámoslo poñer un pouco máis bonito. Ah, Xulio, a ver, non temos todo o día. No. O programa dura o que dura. Mira, simplemente vamos a botar un cariño, Vale, unhas vale. sementes arriba. Queres un cronómetro para os 4 minutos? Sí, Me fai quiero un ilusión. cronómetro. Pero mira, Sí. primeiro, vou cerrar e vamos a agujerear un pouquiño a superficie do plástico, vale? Ti estás moi atento, eh? Sí, sí. Estás É que é anotando. super Aprendendo. sinxelo, Vale, vale, moi ben, moi ben. Super sinxelo, non nos fai falta ninguna fariña especial ni nada. Entón, agora, máxima potencia. A ver, Mira. gustouche a idea de facer o pan, aprender a facer o pan así? Sí. É moi, joder, moi... Hai que innovar, sempre hai que mellorar. Además, Hai que podemos innovar. facer cas peques. Atención, 4 queremos minutos. 4 minutos. Pois veña, vamos pedir o cronómetro a máxima minutos potencia. 4 minutos, por favor, que empezo o cronómetro a restar. Ala. E despois que soe a badalada de Xulio Mato, a ver se lle saiu ben Bueno, ou mal. supoño que terá son. Eu, tamén. está sonando. Sí, sí, sí. É que non ten luz nin nada. Sí, ten unha luz aí, pero é moi pequena. Ese microondas, de... van salir 4 pans de Bueno, que máis lle vas a engadir para Mira, contarlle vou rapidamente picar, a Juan antes de teño aquí un marchar? poquinho, un filetiño de entrecoque, vou picar moi picadiño, que eu vou facer unha mestura aí, que xa vos explico despois. Ajá. E aquí teño cebola moi pochadiña, que me gusta a min integrar ya a carne para que quede así máis jugoso. Moi ben. Vale. Pois esta é a proposta de Xulio Mato. Agora, Juan, Moi podes ben. arrimar a Xoan que Meixeiras por aí diante, por favor. Moi ben, para moi que ele che boas. conte Que tal? que é o que vai facer. A ver, Xoanqui. Pois mira, eu tamén fago pan. Aquí o temos. Isto, se lle din a volta... Ou tortilla francesa. No, non é, xa verás cando sabes. No, me cambia moito a textura e cambia todo, xa verás. Pinta, Sí, sí, non ten mal aspecto non ten. Eso é Mal olor aspecto. e máis. Huele, huele. Sandwich Club. Huele ben, sí, sí. Mira, se caracteriza porque leva unha salsa que solamente é común a partir da mayonesa, se pode botar máis ou menos os ingredientes, depende da zona. Pero sí que teñen en común que levan polo, levan xamón, levan queixo e levan bacon e mayonesa. Hai algo Entonces, que a te raíz leves de aí, mal? Hai algo que te leves mal? Non. Co bacon especialmente ben. con este... Pois van as tres, Vale, vale. Eu Veña. teño que dicir que Juan puxolle mellor cara de momento ao de Xulio, o de Xoanqui Sí. que o de Xulio. Sí, sí. O de Mira. Xoanqui puxolle moi boa cara. A Eso é a salsiña tua leva interpretación. o yogur, para que non vamos a tiralo, unha cullerada de mayonesa, un chisquiño de allo en pó, un chisquiño, pero mira, moi pouquiño de comiño, un pouquiño de limón, Carai. 2 botellas de limón, un pouquiño de aceite de oliva, Carai, Xoan. así, nada máis. Xa dixen o cogombriño ben picadiño, en vinagre, tamén vai, e un pouco de sal. E vamos a ter aquí unha salsa que lle vai alegrar o día tamén o sándwich, Bueno. Alegría por parte de Xoanqui Meixeiras. Agora sí teño que preguntar a Juan antes de sentarte cal das dúas receitas crees que che pode gustar máis así antes de probares, claro, só coa vista. Está complicado, porque a mí os sándwiches non me gusta moito o pan de molde o industrial. Ajá, vale. Ese aí crudo, Fatal, peor aí. fáiseme bola. É que é moi seco ese Entón, pan. gústame a idea. Pero o bollo ese co toque por encima da carne Sí, sí. tamén, tipo hamburguesa así, gústame tamén. Vas sufrir, entón. Vou sufrir por decidir. Bueno, pois trátase de comer, Pero teño fame. Por eso. Pois voulle pedir a Juan, entón, que sufra despois, pero que vaya á zona de sufridor, despois chamámoste, vale? Moitas gracias. Un aplauso para Juan de Pontevedra, que está con nós na Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Bueno, non hai prato máis versátil, saboroso e universal que un bocadillo. Dentro dunha barra de pan cabe case todo tipo de creatividade, pero hoxe lembramos os hits máis desexados. Tortilla de pataca, pepito de tenreira ou o clásico bocadillo de xamón. Son algúns dos nosos favoritos. Se ides polo Levante, non esquezades probar os de botifarra ou sobrasada. En Madrid o de Luras, por suposto. Ou outro que fan con bocarte máis anchós, que lle chaman matrimonio. E vía aérea, tedes o de albóndigas, que é propio de Menorca. Xente moi lista, como sabedes. Calcara cousa mellor entre dúas rebandas de pan en Galicia, hai moito e moi bo. E se vos esquecedes de mercalo, non vos deixedes levar polo pánico. Hoxe damos vos dúas super receitas para que poidades meterlle o dente ao voso bocata favorita nun vira-vira. Tomade nota e xa nos contaredes que tal, como sempre, en @avoltascoprato. Como irán as cousas na mesa de Xulio Mato? Pois ímolo comprobar. Mira o cronómetro, Xulio. Tes aí o cronómetro, está lo vendo? No. Quédache moi pouco tempo, tío. Ainda Quédache queda, 15 segundos. Nada, non teño problema, mira. Sí. Xa está, eso xa está. Xa Xa está. Mira, sal. Mira, eso pimenta. acaba de pitar. Sí. Espera, hasta que acaba o cronómetro, nada. 5, 4,
3, 2, 1. Pódelo sacar, Xulio Mato. Vamos alá. E aquí temos... Iso non é pan nin é nada. Isto é un pan. Iso non é pan nin é nada. Mira para aí. Bueno, un pouco de pinta de pan ten. Mira, un... Ten un mira, pouco pinta de pan sin cocer. No, está cocido, pero isto non ten un calor directo dun forno. Por eso, dixen que o iba a abrir e o vou planchar. Ah, Pero teño que esperar a que arrefríe un pouco, porque senón non. vale. Pero é un tamaño perfecto para un bocata, ou non? Sí, sí. Que vos Pero parece? que non lle preguntes á xente, tens que enseñar á xente da casa. Que vos parece? Aí, sí. Porque Cañota xa vai dicir que non. Mira, No, ben, aquí ben. teño a carne, sal, pementa, unha xema de ovo, a ceboliña que tiñamos aí pochadiña. Ah, moi ben. Vale, botamos aí tamén. E agora vamos mesturar todo ben e vámoslo unir todo con un poquinho de pan relado, vale? Facemos como se fora unha base para unha hamburguesa, que ao final é o que vamos a facer. Que guai, mola. Imos fazer a primeira pregunta de concurso que ven moi ao conto ou ao caso co pan que fixo Xulio Mato. Canto tempo tarda Xulio Mato en facer o seu pan no microondas? 4 minutos. Iba a decir 3, pero eran 4. Son 4. 4 minutos. E ao mellor un minutiño máis, ben. No, 4 minutos. 4 minutos, sí. 4 minutos, Bueno. canto tempo? A máxima potencia, 4 minutos, depende do microondas que teñamos. Vale. Este é de 800 vatios, vale? Tendo este que é o modelo básico de todas as casas de Se Galicia. tes un de 1000 vatios, igual con 3 minutos chega. 664-4834-9, chamado a voltas co prato. Aí está, cerramos. Chamado a voltas co prato, 50 euriños en xogo, vale? E podedes preguntar, pois, pola maxia do pan, se queredes Bueno. este programa, o que queirades. Mira, ahora o que vamos a facer é que se nos vaya facendo Ajá, a carne. A carne, vale? Isto se debe estar quente. Entón, utilizamos un aro para que sea un Para que pouco non se nos gordiña. parrame, claro. E para que nos sexa un pouco gordiña. Entón, agora o que facemos é simplemente apretar. Si, vas a fazer como se fora forma de hamburguesa, non? Eso, Despois, cando demos a volta, xa sacamos dai do aro. Claro. Entón, agora... Ui, que ben ule. Home, claro, que Ai, ule ben. moi ben, Ahora aí que se vaya facendo. Moi ben, Xulio? Entón, mentres o que facemos agora é vamos a abrir o pan, que sí que é A ver, pan, a ver se lle saiu. que sí que é pan. Bueno. Pois sí que che saiu Claro, pan. sí. Entón, agora que vamos a facer, ímolo tostar un pouquiño. Bueno. Xa o pan está perfectamente cocido, En 4 minutiños, non sei se se ve. Moi ben. O que pasa é que, lógicamente, está cocido dentro dun Sí. dentro dun plástico. Entón, o Moi que hai que ben, facer pois. agora é... Xulio Mato vai planchar aí as súas rebandas de pan. Imos con Xoan Quemeixeira saber que é o que nos conta do seu Sandwich Club. ¡Epa! Pedazo sándwich, é o que está facendo, Xoan. Pedazo sándwich. A ver, bacon, ben torradiño, un pouco Mira. de peituga. Metín o queixo Vale. dentro do xamón. Moi ben. Vale, para telo concentrado aí e ve que non se me esparrade Sí, sí, por sí. aí. Vale, Hola. Truquiño, esto non me vou facelo máis. Isto xa vai para a base. Hola, que boa pinta. Aí vai. E agora... O poliño, listo, lisquiños moi finos. Hola. Vamos dar Así, vamos a apagar isto. Vamos recapitular para a xente da casa, porque aí temos ese pan que fixo, curiosamente, con un pouquinho de yogur, que é unha cousa que a mí me flipou. E ademais temos Con un un pouco pou- de xamón, queixo, bacon, bueno, e o touciño entrefebrado, Efectivamente. polo e algo máis que lle vas a engadir ou non, así. Sí, as verduriñas Ah, non as poden verduriñas. faltar. Vale, Un pouquiño de Vale, tomate e un pouquiño de leituga, de iruga, ervas de coengo, Vale, é vale, dicir, vale. eso que a gusto Hola, de comensal. Que bo aspecto. Eso crocante, sabe que é a parte esa chula. Aí temos e aí temos. Listo. E agora metemos a verduriña e depois ao final é onde vai a salsa. É verdade, que ainda ten a salsa que fixo antes. Hombre, que ya na parte de arriba para que pringue sobre todo, sabes? Oh. Que vai de último, que mola, Sí, sí. A verdade que sí. Mira. Aí vai. Ora, a iruga, o mix, Moi ben, e isto que non falte, pero isto vamos a metelo na parte, na tapa, Claro. Para que non caia aí polas... Vale, bueno. para que vaya caendo, non sabes, por enriba da verduriña e
Esa salsa está moi rica tamén, é moi polivalente, tanto como para peixes, como para verduras, como para... Sí. Vale un pouco para todo. Vale un pouco para todo, se non comprobo. Con peixe á prancha tamén está moi rica, similar a unha salsa tártara, unha cousa. Levaba o resto do yogur, non? O resto do Que non yogur. utilizaches para o pan, por certo, está aí escrito, se necesitades anotar o da salsa está aí abaixo, vale? Iba a facer unha mayonesa especial, pero dixen, no, para que si vamos a tirar isto? Moi ben, Aí está, e cortamos, por suposto. Porque unha das características do sándwich club é que é servido pola metade e aberto, non? En trianguliños. Sí, en trianguliños. Era unha das características. Non me digas por qué, porque en 1800 e pico xa non me lembro. Non é broma que o sándwich está patentado. Sí, hombre. Este sándwich é, vamos, histórico. Aí o temos. Hola. E aí o presentamos. Un segundo, a ver. Ai, mira. Aí. Wow. E aí. Moi ben, Xoan que Meixeira. É listo para comer. Moi ben, está perfecto. Moi ben, don Xoan que Meixeira, facendo pan e todo, e levoulle nada. Nada, aí temos un bocata. Ainda nos queda medio programa e Xoan xa rematou. Non me fastidies. A chamada é de Xulio Mato. Marcho que vamos con Xulio Mato, a ver. Imos amigo Lidia, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, A ver, ti és fan do bocata ou do sándwich ou és desa xente que non pasa? si eu do bocata. Do bocata máis que do sándwich? Bueno, gustan os dous, pero bueno, prefiero bocata. Bueno, pois Xulio Mato ten bocata, Eu teño Mato. bocata. E Xulio Mato pódeche dar 50 euriños para que leves para Vigo. Vamos alá, veña. Cantos minutos pasa o pan de Xulio Mato neste maravilloso microondas que temos detrás del? 4 minutos. Moi ben, aí está un aplauso, 50 euros que marchan, para Lidia para Vigo. Moi ben. Moitas gracias. Nada, moitas gracias a ti. Ti quen crees que vai gañar dos dous? Bueno, pois os dous teñen moi boa pinta. Xa, Tírame un pouco máis o de Xulio Mato. Ah, Moitas gracias. pero que che pasa, que non estás nada soberbio. 50 euros moi ben daos. Vale, pues veña, pues un bico, Lidia, moitas gracias por chamar. Moitas gracias a vos. Hasta loguiño. Hasta logo. Hasta loguiño, chao. Non estás nada soberbio hoxe, que che pasa? Non, estou concentrado. Para facer un bocata. Estou concentrado para facer un bocata. Hai que concentrarse para todo na vida, canetas. Vale. Mira, mayonesa, uns pouquiños canónigos, Hola, que boa pinta ten esa carne. a carne que puxemos cun pouquiño de queixo deste curado que tedes en Arzúa, que está buenísimo. Que está moi bo, sí. Exactamente. E para rizar o rizo vamos a colocar encima Unhas pataquiñas. Que trampán eres, E As agora- patacas non vale. E por que non? Home. Donde pon? Donde pon? Non dixeches que ibas ter patatas en ningún Tiñas momento. aí, o que pasa non me acordou señalalas. Xa. Seguro. E temos aquí un pedazo de bocata ahora mismo. Vai cortar o bocadillo e Cortar. nós, mentras tanto, imos ir co público do Voltas co Prato, imos con Juan de Pontevedra. Veña, arrancamos palo. Espera, Juan, volvo. Vamos aquí primeiro. Bueno, estes días xa que temos aquí... Ai, que temazo, Pero hai unhas palmas. Temazo. Bueno, Juan, que digo eu que últimamente estamos lle preguntando moito ao público por que receita lle vai gustar máis, non? Cree que lle vai gustar máis así a mau adezar. Eu xe como hai tanta rapazada aquí, están vendo aí nas pantallas os dous bocatas, vou preguntar quen cree que o sándwich de Xoanqui está máis rico que levanta a mao? Os que creen que o sándwich de Xoanqui está máis rico, bueno. E os que pensen que o bocata de Xulio Mato con esa carne está máis rico que levanta a mao? Bueno. Está bastante igualado, Está bastante igualado. Eu pensei que iba a estar máis desnivelado, pero non. Non sei que pensas ti, que eres un... Sí, parecía que como é unha hamburguesa, e xente tan xoven, iba a entrar por Eu tamén o hamburguesa. pensaba, é verdade que pensaba É outro máis clásico, un sándwich máis clásico de... Claro, ahora rapaces, xa sabes que hasta lle gusta a comida asiática. As miñas fillas son delicatessen, non podo facer nada que... Por eso mismo. Que senón me ponen... Eu digo cho por min, porque antes non probaba prácticamente nada e agora como absolutamente de todo. O sea que, por eso digo, non son tan novos. Non son tan novos. Repito. Bueno, pois non sei se tes xa decidido máis ou menos que é o que vai pasar. Non teño decidido, non. Por a pinta é que teño que decidir, de verdad. Vas ter que probar, dicir un. Probar sí. Vamos, probar, sí. Probar... Pois vémolo en 2 minutiños, vale? Venga. Vamos a dar un aplauso a Juan, que está con nós con o Voltas co Prato, Televisión de Galicia. Vamos con Xulio Mato. A ver, Julio. Bueno, listo. Mira,
Canto tempo lle sobrou hoxe, Hoxe mira que folgados están. Hombre, claro, porque... Estamos dous, mira. Non deixa de ser un bocadillo. Sí, xa. Bocadillo rápido. Bueno, pois aí está tamén ese aplauso para Xulio e para Xoan que Mixel, porque son uns cracks da cociña e fixeron moi ben, Moi ben. Xoanqui, o teu nada. O teu xa... Hoy está, esperando que lle digan intendente. Pois vamos a pedir ao noso convidado, a Juan de Pontevedra, que se levante e que veña a probar. Un aplauso para Juan de Pontevedra. Está moi chulo. Ven por aquí, Juan, por favor. Ponte aí na esquiniña esta. E antes de que probes, vou facer a pregunta de concurso, vale, para a xente que está na casa. Como se chama o sándwich que fai hoxe Xoanqui Ameixeiras? Club, sándwich club. Moi fácil, é sándwich club. 664-483419, chamado a voltas co prato, 50 eurinhos en xogo, perdón, e agora sí. Juan, cando queiras, podes probar, comezar polo que ti queiras. Coa man, non? Sí, vale, por favor, por favor. Senón, non. Por favor. Para iso puxemos aí a servilleta. Non, está moi guai, gustoume moito ese Está me pan a dando min un de peixe, Xoanqui. o de Xoanqui. Sí, eu son moito deses Cuidado, tipos de sándwiches. cuidado. Imos á guarda. María José, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Ai, María José, non sei se ti bocadillo, sándwich, bocadillo ou prefires prato de culler e de garfo? No, as dúas cousas. As dúas cousas? As dúas. Vale, non queres escoller. Hoxe teñen moi boa pinta. Pásache como a Juan, non queres escoller. No. Bueno, pois, a ver se polo menos levas os 50 eurillos. Veña, vamos alá. Como se chama o sándwich que fai hoxe Xoanqui Ameixeiras? Sándwich blue. Moi ben, aí está, un aplauso para María José da Guarda, que leva os 50 eurillos do voltas co prato. Non te riscas, non, a dicir que engaña. Moitas gracias. Vale. Exactamente, María José, un bico grande, gracias. Hasta logueño. Chao. Ai, Juan, que está probando de Xulio Mato, estoulle vendo a cara, que é a cara da indecisión. Temos por un lado o sándwich club do noso querido Xoanqui Ameixeiras e por outro lado o bocata que fixo Xulio Mato con pan de tixola e de microondas, dos 4 minutos. Así que chegou o momento de verdade no que Juan de Pontevedra, agora sí, desta xa non pode escapar. Despois de probar quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe. Hamburguesa. Señor Xulio Pensei que Mato. Bueno, moi ben. Pero riquísimo. Estábamos duros. Vale, pues moitísimas grazas por vir. Señoras e señores, xa ven que teñen todas as receitas no a voltas co prato no noso Instagram. Poden entrar aí, buscar estes pans que están riquísimos. Nos marchamos, pero recordade que mañán hai máis a voltas co prato, como sempre. Aquí, a partir das 6:30, como sempre, na Televisión de Galicia. Agora queden Cora Galega. Chao.